infantil son moi importantes e apreciados no noso cole. Ademais, traballan moito e moi ben, como podedes ver no seu interior. Trátase dunha pequena homenaxe que lle fixemos ao noso centro. E no que deixan ben claro que como cole de Crecente non hai ningún. Eu son do cole de Crecente. Eu son do cole de Crecente. Eu son o cole de Crecente. Eu son o cole de Crecente. Eu son do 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 cole de Crecente.
rapazas e rapaces de terceiro e cuarto de primaria prepararon unha sección que xa é un clásico no noso programa Mestres e Mestres. Un espazo no que coñeceremos un pouco mellor algunhas das figuras máis destacadas da historia da cultura e as artes. Nesta ocasión, o elexido unos maiores entes da humanidade. Queredes saber máis? Pois atentos á seguinte reportaxe. Dentro vídeo. Hola amigos e amigas da arte e da cultura, benvidos a un novo capítulo de Mestre e de Mestres. No episodio de hoxe falaremos de un dos artistas máis polifacéticos da historia. Foi enxeñeiro, inventor, pintor, científico, matemático, músico e moitas outras cousas. Estamos a falar, como non, do gran Leonardo da Vinci. Leonardo naceu en 1452 en Vinci, un pobo preto de Florencia, Italia. Foi fillo dun notario e unha campesiña. Non foi a escola, ainda que tuvo unha boa educación na casa. Cando tiña 15 anos, o seu pai mandou estudiar co gran artista Verrocchio. Con 20 anos xa era tan bo que montou o seu propio taller de pintura e fíxose moi famoso. Seguro que coñecedes algunhas das súas mellores obras, como Gioconda, Última Cea ou O home de Vitruvio. Leonardo viviu nunha época chamada Renacemento, no que se puxo de moda a cultura, as artes e as ciencias. Por iso non só foi pintor, senón que tiña unha gran curiosidade con todo que dominou diversas disciplinas, como música, cociña, matemáticas, botánica, astronomía. Ademais foi un gran inventor, diseñado aparellos, adiantándose ao seu tempo e que non pode construir por ser demasiado moderno. Como os prototipos dun helicóptero e dun submarino, un traxe de buzo e ata unha especie de calculadora. Tamén se especializou en deseñar armas de guerra, como carros de combate, tanques, cañóns, barcos, etc. Pasábase todo o tempo investigando, facendo experimentos e anotando nos seus cadernos todos os deseños que se lle ocurrían. Gracias a que era zurdo, aprendeu a escribir en espello dereita e esquerda, que demostra o seu gran ingenio. Dende logo, podemos decir que Leonardo foi un auténtico home de renacemento, así como un dos maiores xenios da historia da humanidade. A súa mente sempre foi por diante do seu tempo, imaginando un mundo diferente, do que a vida diaria fora máis fácil.